Bo día, Pontevedra. Bo día, amigos e amigas que nos visitades. Bo día, veciños e veciñas da Boa Vila. Chegou a semá grande das festas de Pontevedra, a semá da peregrina. Unha semá de música, teatro, cantos, pero sobre todo unha semá de bullicio en Pontevedra, unha semá donde prazas e rúas estarán cheas de persoas disfrutando desta maravillosa cidade. Unha semana, en definitiva, de troula para disfrutar con familiares e amigos. E para dar inicio a esta semana tan intensa de festas, temos o orgullo de contar cun pontevedrés de elección, o mellor embaixador que ten Pontevedra polo mundo. Con vos, o pregoeiro da Peregrina 2015, Xavi Gómez Nolla. Queridas veciñas, queridos veciños de Pontevedra, que gran honra para min estar aquí axudando como un máis a poñer en marcha as festas da miña cidade, porque agardo que me permitades dicir que Pontevedra é a miña cidade. Eu estou bastante afeito a subirme a podios, a gañar carreiras, pero este balcón tamén un gran podio. Non simboliza ningunha victoria, porque nunha festa non hai quen gana e quen perde. Pero as festas grandes de Pontevedra, as festas da Peregrina, son a máxima expresión da nosa alegría, do noso verán, da nosa xente e da ledicia e orgullo que nos produce estar aquí iniciando 10 días de troula. Como sabedes, desde ter nacido en Basilea, pasei en Ferrol a miña infancia e xuventude. Dende o 2003, que con 20 anos cheguei aquí para estudiar Ciencias do Deporte, vin que este era o mellor lugar para adestrar, cos amigos do Centro Galego de Tecnificación Deportiva. Aos 2 meses de vivir aquí, contra todo pronóstico, gaño o Campeonato do Mundo Sub-23, e dende entón gústame adestrar en Pontevedra, e Pontevedra convertiuse en un talismán que sempre me acompaña, sempre acompaña o meu esforzo e as miñas ganas de superarme. Pouco a pouco vou descubrindo que a vosa compaña tamén me axuda a adestrar cada día. A cidade, o río, a illa, as piscinas, todos os espazos que rodean Pontevedra ofrecen as mellores condicións para practicar deporte, pero tamén para vivir, xa que poucas cidades poden presumir de tan boa calidade e ubicación como a nosa. O que en principio ia ser algo temporal e pasaxeiro, convírtese nun horizonte na miña vida, xa que en 2007 establezo aquí o meu domicilio de xeito máis ou menos permanente. E inda que nunca deixei de ser ferrolano, hoxe síntome pontevedrés, pois aquí está a miña casa e a miña querida familia. Pero non só está a familia máis próxima e máis íntima, tamén grandes amigos e moitísima xente coa que me comprace manter este clima deportivo tan especial que respiramos aquí. Porque somos unha cidade volcada co deporte, tanto a nivel de base, de nenas e nenos, como de olímpicos, de equipos e de tantas actividades que aquí se moven en relación coa cultura física deportiva. Para un deportista é un placer vivir nunha cidade con tantas bandeiras deportivas, as que sitúan o deporte como unha fonte de beneficios para amplos sectores económicos, as que nos definen como bons organizadores de grandes eventos deportivos, non só de triatlón ou duatlón, senón tamén de outros deportes como a natación, o piragüismo, o atletismo, o tenis de mesa, o taekwondo ou o ciclismo, por citar só algúns. Aproveito para animarvos a todas e a todos, a vos, aos vosos pais, aos vosos fillos, aos amigos, a gozar desta cidade deportiva e situar o deporte nas vosas vidas. Calquera deporte, calquera actividade física, calquera maneira de vivir en saúde, manternos activos e optimistas é unha mostra de intelixencia, de saber vivir e educarnos nas cousas que máis pagan a pena do mundo. Para min, vivir do deporte nunha cidade na que o deporte é unha prioridade resulta un auténtico luxo. Non sabedes que placer cando podemos competir aquí na nosa cidade e vemos a todas as rúas cheas de xente apoiándonos e animándonos. Un calor só comparable ao que se vive, por exemplo, en Hamburgo, unha das cidades que máis vive o triatlón do mundo. Porque hoxe Pontevedra está tamén nun lugar de honra nos mapas do triatlón. Todo o mundo relacionado con este deporte sabe onde está a nosa cidade,
e son moitos e moitas os que xa viñeron aquí a algunha competición e mesmo a adestrar durante algunha tempada. Eu mesmo formei un grupo de triatletas de varios países e sei que están encantados de adestrar aquí, non só polas instalacións deportivas, polo entorno do río, senón tamén polos seus restaurantes, a gastronomía, pola convivencia e o clima amigable e relaxado que habita entre nós. Un agradable complemento para a dura vida que che obriga ao ritmo de adestramentos, dietas, horarios e rigores da rutina deportiva. Unha cidade que fun vendo transformarse pouco a pouco nestes 12 anos que levo aquí, e coa que fun compartindo a agradable sensación de triunfos internacionais que tamén eu por fortuna e por esforzo fun logrando. Porque como no deporte, supoño que a mellora das cidades e dos países son procesos que hai que abordar tamén con esforzo, con intelixencia e con estrategias claras para destacar e ir situándose como referencias dentro e fora do teu propio país. Estou seguro que tamén Pontevedra mirou máis alá e por iso destacamos no horizonte das cidades con estes premios que nos dan en París, en Bruselas, en Múnich, en Nairobi, en Dubai ou en Nova York, e con estes recoñecementos que nos chegan de dúcias de lugares de Europa e de España. Ir por diante nunha carreira de triatlón é moi semellante ao que fai Pontevedra no mundo, e polo que tamén temos que felicitarnos afervoradamente. Gracias, amigas e amigos, gracias, alcalde, gracias, presidenta da Deputación, gracias, concelleiras e concelleiros, gracias a todas e todos os meus paisanos de Pontevedra polo voso alento constante, que levarei moi presente en todas e cada unha das miñas competicións. Vivan as festas da Peregrina! E viva Pontevedra! Gracias. Bueno, boas festas a todos os pontevedreses e pontevedresas, tamén a todos os que estes días nos visitan. Vivan as festas da Peregrina 2015, viva Pontevedra!